Eu tamén se me ocurre outro nome. Antes tocaba cun grupo que se chamaban Os Astros, agora en solitario fai os seus shows de forma habitual e ademais fainos no seu bar. Faloche de Marcos Tellería, de Luz Reyes. Non sei se de Luz Reyes? De Luz Reyes. Hai unha canción, hai un hit impresionante, De Luz Reyes? De Luz Reyes. Bueno, de eso vasmo ter que contar despois, porque o que nos interesa nos é mostrarvos a todos este bar. O bar chamase o Rocajula, está en Santiago. É un auténtico templo do rock and roll, porque ali o seu dono, Marcos ou Luz Reyes, segundo como queramos chamalo, tanto che pon as copas como nun momentiño agarra a guitarra, sai detrás da barra e se marca uns espectáculos en directo impresionantes. Eso sí, case que só clásicos do rock, porque se algo é Luz Reyes, Marcos Tellería é un rockabilly dos da vella escola, dos de case que non quedan. Como son as cousas no Rocajula? Así. Clásico necesario. Bueno, pois son Marcos Tellería, tamén coñecido como Luz Reyes, estamos no Rocajula Bar. Varios compañeiros, eu, que con gustos definidos e tal, pois non encontrábamos un sitio que nos servira para reunirnos e tal. Hai varios para outras cousas, outras historias, e nos decidimos plantar un bar americano ou Teddy Boy inglés en Santiago. Por aquí ven moito músico, temos por aquí, a veces aparece alguén con guitarras ou ukelele, e de repente pois montase aquí unha de tocar unhas guitarras sempre acústicas, sempre sin micro, para non montar follón. Como vedes, por aquí temos un arsenal de instrumentos. Temos guitarras acústicas, New Porter, Fender, o contrabaixo, sabedes, tamén para levar o ritmo, guitarra española, o asunto de pasar o rato e tal, e facelo noso. Nos temos unha liña, non sempre a hora de tocar por aquí entra dentro do rockabilly ou do country ou do blues, porque o bar que decidimos nos ter, non? Hai carteles de festivales, aí creo que en ningún outro sitio hai a información sobre o rockabilly e tal, e te digo, o rockabilly que hai aquí. Eu son músico, levo moitos anos xa metido neste negocio, empecé a gravar discos nos 80, sigo grabando discos, estos días estamos a gravar un. Como grupos nunca vienen tantísimos grupos, non? Ni nos 80, cando de repente pusese de moda ser músico, ter un grupo e tal, eu nunca vin o que ocurre agora, non? En ese aspecto vese unha oferta como nunca vin, non? Dende o Rocajula en Santiago, un Rocajula Baby. Salud, señores. Saúde tamén para Luz Reyes. Vai a ver que irlle tomar un día unha a ese bar, porque o Rocajula, a verdade, que promete. Ese pincelada que tivemos aí ao final, ese Marí, temos que escuitalo, tío. Bueno, eu penso que ao final vai a ver hasta que traelo aquí a tocar a banda. Seguro, eu apoio esa emoción.